Como xa sabedes, o escritor ao que se dedican o Día das Letras Galegas de 2019 é ao escritor e historiador e etnógrafo Antón Fraguas. Antón Fraguas naceu na aldea de Cotobade e, posteriormente, estudou bacharelato en Pontevedra e a carreira de Filosofía e Letras en Santiago de Compostela. Alí, pasou a formar parte das Irmandades da Fala e a colaborar co Seminario de Estudos Galegos, onde comezou o seu estudo de Xeografía de Galicia. Antón Fraguas recolleu nos seus traballos moitos campos do saber: xeografía, etnografía, historia, folclore, arte. Dende os 18 anos, a súa vida centrouse en recuperar o esquecemento, as costumes e cultura popular, como os cancioneiros e as coplas, no entroido as tradicións relacionadas coas romerías e santuarios. Polo tanto, deixounos moitos traballos, nos que recolleu cantigas, refráns e odas populares. Este patrimonio material que Antón Fraguas nos deixou é a base da nosa cultura, do galego que hoxe falamos. Algún día era eu, do teu xardín maravilla, agora que xa o vello son a flor aborrecido. O cura chamoume Rosa, eu tamén lle respondín: destas rosas, señor cura, non as ten o seu xardín. O teu páxaro María, andan nas miñas cereixas. Come, paxariño, come, veremos as que me deixas. Namoreime do espiño, o vento levoume a flor, María de que namora, cousas que do vento son. Quen me dera ter a min, a gargantiña dun galo, falar como un rei señor, cantar como un papagaio. Para facer unha pequena homenaxe ao seu traballo, os nenos e nenas de sexto ano decidimos facer unha representación nunha festa popular, das que tanto estudou Antón Fraguas.